A Casa Consistorial de Pontevedra xa está lista para inaugurar unha nova etapa na súa historia. O pasado venres asinouse a acta de recepción da obra unha vez rematados os traballos de rehabilitación. A primeira planta do edificio estaba pechada dende 2011. Unha das cousas que se recuperou foi, de alguma maneira, a conexión visual entre a Rúa Lóndiga, que é por onde estaba a entrada inicial, coa praza do Concello. Se recuperou a luminosidade e se introduciron todas as melloras actuais. O Concello quere agora recuperar o uso institucional deste edificio. Comezarase coa inauguración oficial, un gran acto social ao que estarán convidadas todas as persoas que formaron parte das diferentes corporacións municipais da democracia. Un pouco para facer unha inauguración onde estén representados todos os que representaron ao Concello nos últimos anos, non? Deseñado polo arquitecto Alejandro Sesmero e inaugurado en 1880, con esta reforma buscouse recuperar ao máximo a idea coa que foi concibido o edificio. A actuación permitiu gañar luminosidade no interior. Ademais, o acceso será pola Rúa Lóndiga. Próximos días empezaremos a recibir o mobiliario e unha vez inaugurado, feito pleno e todo completo, incorporaránse servizos técnicos a traballar na planta baixa. A obra contou cun orzamento final que rolda os 1,8 millóns de euros, contía que contou cunha importante achega da Deputación de Pontevedra. Casi el 93% de la financiación de la obra finalizada, por lo tanto es una aportación muy importante, fruto de esta colaboración leal, sincera, que ha habido con la Diputación de Pontevedra y el Concello de Pontevedra, que está habiendo y que estoy seguro que seguirá habiendo. Recuperación, como dicía o alcalde, dunha parte moi importante da historia da cidade e a historia de todos os pontevedreses e pontevedresas. Desde o punto de vista arquitectónico, rehabilitar un edificio singular dos máis importantes que ten a cidade e que estaba pechado desde había moitísimos anos. O espazo está listo tamén para acoller bodas e os plenos da corporación. O primeiro será o do mes de novembro. Ademais, organizaránse visitas guiadas para que a cidade poida coñecer o resultado da reforma.